Ben, eu vou ler un fragmento de Conversas en Compostela con Carballo Calero, que resulta dunha serie de entrevistas que lle fixeron Miguel Anxo Fernán Bello e Francisco Pillado Maior. Están falando do ano 1981 e pregúntanlle: este mesmo ano ve a luz o segundo tomo da súa obra poética completa, até hoxe. Vosté é profundamente fiel á poesía. Como sería a súa poética final, aínda que sabemos que na actualidade, e así o celebramos, segue a escrever novos poemas? E responde: eu planifico escasamente o meu quefacer literario, e menos a miña actividade poética. Ordinariamente fago un poema cando experimento unha vivencia cuxa intensidade me exixe, para non desacougarme demasiado, unha transformación en comunicación expresiva. Hai xa tempo abondo pensei que o meu último poema podía constar dun só verso, e fixen ese poema final, aínda que, como non cheguei ao meu fin, non o publiquei. Este poema dun só verso dicía: todo está dito xa. Cálate e dorme. Este podería ser definitivamente o meu poema final, e se me decido publicalo. En realidade, estou no publicando agora. Noutra ocasión, pregúntanlle: considérase vosté un heterodoxo? E el responde: de ningún xeito. Eu considero que na materia de política lingüística, que é aquela na que me podo definir sen reservas, represento precisamente a ortodoxia. De xeito que se hai heterodoxos, eses heterodoxos son precisamente os que queren rectificar a liña de conduta, a programación político-cultural que representa toda a tradición galeguista, desde Murguía a Castelao, na que eu, evidentemente, estou inserto. Eu, nese aspecto, son absolutamente ortodoxo. Os heterodoxos son os que discrepan desta tradición galeguista na que estou plenamente incorporado.